O seguinte que imos interpretar é o que dá nome ao noso disco, Perspectivas. Bueno, antes de nada vou vos presentar un pouco a todos os que estamos aquí. Temos a Ángela ao piano, por favor un aplauso. O membro máis novo, digo, máis xoven do grupo, Alberto ao contrabaixo. Na batería, Álex González. Hoxe como estrela invitada Sandy Pedraza na percusión. Alexandra Osasos.